dar a coñecer un pouco o meu traballo, escollín un texto dun relato curto e inédito, Ferreiriño Real, que é un relato que escribín para homenaxear a Suso Peña, un historietista, debuxante, fotógrafo, un diseñador gráfico, a fin de contas, un creador nato da vila de Ribadeo que xa nos deixou hai moitos anos, e todas estas liñas son dedicadas á súa figura e ás dos seus compañeiros e compañeiras. Dende o alto da Frouseira convoco o espírito de Cofano do Valedouro, que nin mouro era, nin del quero atopar máis tesouro que a coraxe que amosou para se enfrontar aos seus inimigos. Por moito que me recree en mundos lendarios perdidos na noite dos tempos, non penses, Miguel Anxo, que é para me pechar neles e esquecer canto nos rodea. Ás veces, abondo motivos hai, mas debemos pelexar contra o rutineiro pasar dos días, e de cando en vez compre dar algunha que outra reviravolta escollendo camiños afastados, pero que nos han levar á fin desexada. Convocar as forzas do mal da man do mago Manilán non deixe de ser unha brincadeira pracenteira coa que recrear as abelencias do cantar do Ferreiriño Real, ou poder sufragar a goleta coa que emprendermos viaxe ata os mesmísimos Andes, atravesando a pasaxe de Drake e costeando a terra de fogo, e facérmonos cos cacahuetes orixinarios que mellor alimentan o maxín do carboeiro. Benvido sexas, Romeiro, que visitaches Roma e agardas pola cuncha coa que máis tarde has de beber nas fontes que van balizando o camiño cara a Xerusalén. Escolliches o vello camiño a rentes do mar, escoitando a cada canto o ouveo das augas salgadas do Cantábrico, boureando os collos que envernizan as calas inhóspitas sobre as que se erguen cantís de vertixe. Nunca tanto a túa alma se sentiu tan apremada pola forza dos catro ventos e os nubeiros dos sete ceos, como cando atravesaches a Pont qui tremble, elevada sobre o río Cabo, ao oeste dunhas arrepiantes montañas que dan en chamar as Ballotas a uns 260 pés ao sur dun mar que se escoita xemer con xenio bafaradas de salitre e chuspir escuma e chimpar folerpas salgadas como se chovera a cachón sobre a bella ponte de madeira construída cuns troncos que ao ir pousando os pés sobre eles con moito coidado poidas ver por entre os seus intersticios como brincaban rebuldeiras e estiraban as súas ás as sereas que abrollaban das ondas das augas do Cantábrico para te levar con elas ao escuro averno mariño. Non temas, este cativo mar de auga doce que une e dá vida a estas dúas beiras corre hoxe coa calma propia do día despois da galerna. A piadosa barca dos Villamil e Castro levarános das Figueiras a Porcillán. Vemos que coidas con mimo ese cabaz no que portas algo que, polo que podemos intuir, é un manuscrito que ben que esperta o noso interese. Acaso non nos será dada a oportunidade de saber o que nel se conta? Ao arribamos á outra beira, poderás repousar no hospital que hai ali mesmo. Cando te sintas reposto de tan dura proba como a que nos relataches, que case te levan as gadoupas indomáveis do Cantábrico, poderás partir cara a Mondoñedo e despois seguir cara a Santiago. Pero, por favor, rogámosche que antes de nos deixares fagas unha pequena parada no convento de San Francisco para lle ensinar ao irmán Xesús ese teu manuscrito misterioso. É o mellor ilustrador miniaturista de todo o bispado de Mondoñedo, que non está na biblioteca do convento de San Francisco, á beira mesma do sartego sagrado que deveces por visitar, porque lle ten apego á súa terra chica. Mesmo o bispo de Mondoñedo o quixo livar para a biblioteca mindoniense, mas o noso debuxante sempre fixo por ficar na que para el debería seguir sendo a sé episcopal mindoniense, onde o bispo Pelaio de Cebeira fixo erguer a nosa basílica.